Bos días. Comezamos o número 10 de Logo, que foi movendo un pouquiño os marcos de Lindeiros para falar dun xornal digital irmão, por dicirlo de algún xeito, que é Que pasa na costa. Nós sempre desde Lindeiros imos recomendar que lle botedes un vistazo aos xornais digitais porque sempre contan cousas que os medios tradicionais non contan, xa sexa o Barbanza, Galicia Confidencial, Xornal de Compostela, o Amesgou ou Que pasa na costa. Que pasa na costa hoxe conta un caso moi curioso. O Concello de Umbría leva máis de 6 anos intentando sacar adiante o slalom de Couquiño. Que é isto, para que nos entendamos? Bueno, Couquiño, o slalom de Couquiño sería unha canle de augas bravas, disciplina olímpica, que estaría no río Sallas e que sería a única canle para practicar augas bravas en toda Europa entre os meses de outubro e maio. A única canle de augas bravas disciplina olímpica en toda Europa durante os meses de outubro e maio. É lóxico que o Concello de Umbría leve peleando moito tempo por isto, pero os permisos da Xunta desde o principio foron complicados, que primeiro eran os pescadores, despois eran outras cousas. O caso é que o Concello chegou a estar tan farto, tan canso, que agora o acaba de levar ao Valedor do Pobo por discriminación, porque non acaba de obter os permisos para algo que é evidentemente sostible, que pode ser evidentemente rendible e que pode ser, ademais, único, é dicir, único en toda Europa. É un proxecto que vese sin pensar moito que pode ser moi bo para o Concello de Dumbría. Cando un confronta o que sucede con proxectos como o Altri ou a mina de Touro, a facilidade que teñen para conseguir a declaración de proxecto estratéxico, os apoios que se dan desde a administración, por moito que se insista en que se vai facer todo dun xeito legal e de que todo está revisado e visado polos técnicos, bueno, pois cando un confronta a facilidade con que certos proxectos industriais saen adiante ou polo menos comenzan a ter apoios, coa dificultade que outros proxectos deportivos e culturais teñen para avanzar, para sair adiante, un pensa que seguimos tendo un problema no momento de deseñar como queremos que sexa Galicia e que realmente nos importa. Nos importa un proxecto industrial enorme que o millor vai a destrozar todo o ecosistema que temos natural, que nos promete milleiros de postos de traballo que ao final acaban sendo poucos, ou queremos pequenos proxectos que comenzan o mellor moi pouco a pouco e acaban sendo moi sostibles e acaban crecendo e ademais acaban dándonos unha imaxen fora de Galicia moi especial, porque eso xa está pasando, pero non é gracias aos primeiros apoios. Normalmente os apoios chegan cando xa o proxecto está moi avanzado e ese avance podería ser moito máis rápido se se fixera desde o principio. Aquí sempre fomos por modas. Hubo un momento en que a moda era os campos de fútbol e todos os concellos tiñan que ter 1, 2 ou 3 campos de fútbol. Non hai uns anos, un alcalde de cerca de Santiago dicíame que tiña un campo de fútbol fora no seu día un campo de fútbol, pero agora era unha pataqueira e non sabía que a facer con el. Non o fixo el, foi unha administración anterior, pero o caso é que foi un campo de fútbol deses de moda que ao final non vale absolutamente para nada. Eso pasou tamén na cultura. Houve un momento en que todos os concellos tiñan que ter un auditorio porque sí, porque facía falta un auditorio. E construíronse auditorios por toda Galicia que son para ver. Percorrín varios deles facendo teatro amador e atopábaste con auditorios nos que non había camerinos, tiñase que cambiar na biblioteca. Atopábaste con auditorios que non tiñan o equipamento necesario, querías mover os focos que estaban a 10 metros de altura e non había unha escaleira para subir e cambialos. Lembro un auditorio en concreto que a división entre o patio de butacas e o bar da Casa da Cultura era unha cortina e ti estabas facendo desde en riba do escenario a obra de teatro e por riba da cortina vías a televisión do bar que por suposto estaba encendida, por se alguén quere ir ao teatro que vaya, pero nós no bar seguimos vendo a televisión. Eso pasoume a min, así que sei do que falo. É dicir, se vas a facer un auditorio faino ben, non sei que arquitecto pode facer un auditorio sin pensar nos camerinos,
e ademais despois pois dota o coida o mima o porque unha vez que empezas pois a xente vai a querer que sigas, eso é indudable. Temos un montón de exemplos de proxectos de todo tipo que saíron adiante que cun esforzo tremendo que normalmente son apoiados a nivel local polos concellos e pouco máis. Fálase, os medios temos tamén moita culpa deso, fálase, por exemplo, nos medios do Arteal de tenis de mesa de Santiago, que está na Superdivisión Nacional, pero casi nadie lembra que o Oroso Tenis de Mesa, que agora está na División de Prata, tamén estivo na Superdivisión Nacional, tamén estivo aí a nivel nacional. Así que o Budo Sport de Ordes, por exemplo, de taekwondo, bueno, pois é un equipo que conseguiu o bronce no Campeonato Europeo no ano 2023. Non sei se eso se valorou suficientemente. Na División de Plata Nacional tamén está o Fútbol Sala, o Megas Fútbol Sala de Ames. Son equipos que están aí gracias ao esforzo persoal das familias e dos concellos, pero nada máis, É dicir, temos que replantexarnos a donde van os cartos realmente, porque está moi ben que Deportivo, que Celta, que ao millor os grandes teñan apoio, pero os pequenos non chegarán nunca a ser grandes se non lle damos ese apoio. Da cultura, que dicir, un grupo como Chévere, que sempre foi un outsider, que sempre estivo fora da normativa, digamos, acabou sendo un premio nacional de teatro con todas as da lei e con todo o merecemento do mundo e sigue facendo cousas que son valoradas en moitísimos sitios. Pero lembremos, empezaron sendo uns apestados e para algúns seguen sendo uns apestados. Abraham Cupeiro, cando empezou a investigar os instrumentos antigos, bueno, pois moitos os miraban de xeito raro. Dicían, bueno, este tipo que quere facer? Bueno, pois ele acabou conseguindo que o equipo da película Gladiator, que quería que fora a gravar alá, a Estados Unidos, a banda sonora, viñeran aquí a Lugo porque el non lle daba a xenta. E tiveron que vir a Lugo a gravar a banda sonora de Gladiator. Eso tamén o conseguiu Abraham Cupeiro. Que dicir de Oliver Laxe? Que cando fixo o que arde, conseguiu financiación da Xunta, certo? 200.000 euros, pero tivo tamén que sumar financiación de Francia, financiación de Luxemburgo, e non foi alá tampouco moi ben visto. Agora resulta que está con Sirat, que é unha película, unha das 3 películas seleccionadas para ir aos Óscar. Moito cuidado con Sirat, que é un peliculón que pode dar moitísimas sorpresas. Temos a Ione Camborda, que gañou a Concha de Oro no Festival de San Sebastián. Bueno, que dicir da parte cultural que temos en Galicia. E é que en Galicia temos unha creatividade e unha capacidade de colaborar entre nós, que non sei se se dá noutros sitios, pero aquí dáse o suficiente como para que podamos ver que a pouco que se apoien proxectos desde o inicio, crendo neles, funcionen. Non todos, evidentemente, pero que funcionen algúns que van a dar rendabilidade, que van a dar traballo, que van a dar riqueza, que van a poñernos, ademais, baixos focos a nivel internacional. Así que temos que pensar se queremos macroproxectos que teñen unha sostenibilidade moi dubidosa, que ofrecen unha cantidade de traballo, de postos de traballo que tamén é moi dubidosa, porque moitas veces son postos especializados que van a acabar vindo cubrir xente de fora, ou queremos apostar polo noso, queremos apostar pola sostenibilidade, queremos apostar pola Galicia que temos, non? E non cambiala na súa orografía, no seu diseño, no que facemos cada día. Eu creo que é un momento no que temos que decidir, de verdade, dunha vez por todas, se queremos un modelo de industria invasiva e nociva ou un modelo de industria cultural e deportiva que pode ser unha referencia a nivel nacional e a nivel internacional.